son casi un octogenario. A miña mau xa trema, teño percorrido os camiños de todos os santuarios, teño rubido a eses castros verdecentes a cuya soma durme Merlín, ben o sabe Cunqueiro, dominados pola cruz. Chego ahora a Mondoñedo con ese sentimiento profundo de respeto e de emoción. Millor hubiera sido silencio, mellor hubiera sido aproveitar esta especie de clepsidra que o outono fai pingar con gotas de ouro en este maravilloso relós de paisaxe de Mondoñedo. Mais é preciso falar, é preciso que evoquemos eses mortos que non son mortos, senón que están sempre presentes, vivos e actuantes no fogar do noso corazón. Mais mirantes de que eu quixera evocar aquí da súa terra a memoria daquel grande poeta dos orígenes e das soedades, aquel gran home que andou ermo, amou a montaña como próximo cero, aquel home que foi en San Pedro da Torre, que pertenece aquí á parroquial de aquí de Mondoñedo, que é a parroquial de Santiago, que está aquí no centro, porque aquí en Mondoñedo ten a parroquia dos Remedios, onde está a Virxen dos Remedios, que é patrona da diócesis de Mondoñedo Ferrol, e despois está a de Santiago, que está aquí, a claro poucos metros. Entonces, aí foi onde nacín. Eu estuve con meus pais hasta que marchei para o servicio militar, que fui destinado a África, concretamente a Tetuán, que era protectorado español. Ingresei ali en fuerza de choque de regulares o día 13 de febreiro do 36. E o 16 foron as eleccións cando triunfou o Frente Popular, que despois foi xa estando ali, cando o orzamento nacional, que se celebrou, ou se estaba o 18 de julio, pero empezouse ali onde estaba eu, en Tetuán, o 17 de julio, ao atardecer, que precisamente, cando salíamos do comedor de cenar, que se cenaba temprano, tocaron Generala, que formar, xa tuvamos que o táboro que perteneceu a saltar o campo de aviación, que estaba como a 4 kilómetros de mismo Tetuán. E outra compañía foi saltar o cuartel de artillería que se estaba na mesma plaza. Ali. E que o coronel, que mandaba ali eso, tirouse dun balcón e rompeu as pernas, que, claro, ingresaron, non? Despois non sei que foi. Cando volve outra vez para Mondoñedo, recolleu o oficio. Claro, estando na casa de meus padres, pois xa empecé a facer varias prendas ali, que me levaron traballo, pero logo establecime aí no barrio de San Lázaro. Establecime precisamente o 14 de abril. Ainda estamos aquí, É dicir, que ali establecime, como eu estaba dicindo, o 14 de abril do 39. Había terminado a guerra o 1 de abril dese mesmo ano. Bueno, pero despois, en enero do 41, me casei
E ali naceu precisamente a filla que temos. Pero cando a filla tiña 1 ano, xa viñamos para o pueblo. Estamos aquí no pueblo. Estuve aí na calle, antes era Cándido Martínez, agora leva o nombre de Lence Santar. Aí estuve como uns 9 anos. Despois foi cando comprei esta casa, estuve a sastrería aí, que antes de facer a Plaza Bastos, o mercado era aí en eses soportales. Nos primeiros anos confeccionaba como levaban as telas. Despois, xa cando comprei esta casa, que arreglei a tienda e iso, pois entón xa puxen pañería. Servíame na Coruña primeiro, na calle Sánchez de Bregua, un almacén chamado Almacén San Sede, que un dos socios era natural de aquí de Mondoñedo. Estaba casado cunha hermana do que fora alcalde de Molina. Eso era cando estaba en San Lázaro. Pero despois, cando puxen aquí, onde me sortía eu, era de Almacén As Pernas, na calle, me parece que era Concepción Arenal ou algo así. E despois, claro, cando despois me empecé dedicándome ao eclesiástico, pois me sortía dunha fábrica de Sabadell, porque coincidía que un cuñado dun hermano meu estaba en Sabadell e traballaba nunha fábrica de curtidos e lavados en Sabadell. En unhas vacacións que vou aquí, e preguntei, bueno, a ver se me das a dirección de fábricas de tejidos que fabriquen telas eclesiásticas. Porque, por exemplo, nin en Lugo, non había surtido tampouco deso. E non había nas dióceses, non había ningún sastre que traballase eso. Entón, efectivamente, me mandou a dirección de 2 ou 3. Pero unha delas díxeme que lle parecía que era a que máis barato. Entón, eu pedí muestras a esas casas. Entón, efectivamente, cotexei é que a mesma, da que despois lle comprei, sempre, era máis barata que a outra, efectivamente. Se titulaba Ventura Sagués, unha fábrica de Sabadell. Entón, aí consumía as telas, pois, cando aquí no seminario había o seminario menor estaba en Lorenzana, cursaban primeiro e segundo. Ali estaban de paisano, pero a vir para aquí xa tiñan que poñerse de sotana. Entón, claro, viñan por lo menos máis de 50 de cada curso. Facía, claro, as sotanas, guardapolvos, roquetes, bonetes, que incluso fabricaba eu, os bonetes de 4 puntas. A becas, se chamaban, eran unhas cintas. Sí. Os roquetes, por exemplo, pois, quixeron, aí o director do seminario, que todos levaran o mismo tiro de roquete. Entón, para iso había que empezar no primeiro curso que viña para aquí, que foran todos iguales, e outros iguales, e pasados, que os cursos serían todos iguales. Entón, veu a xunto de min, o secretario, e dixo, mira, usted comprometería a saber isto. Eu, francamente, sempre fui un pouco decidido. Bueno, pois, por que non? Sí. Entón, sí, vamos a buscar a tela apropiada. Entón, claro, eu fui a Lugo, era o sitio máis cercano para comer as cousas. Fixeme coa tela, unha peza desa tela, e onde comprei a tela, pregunteille onde podía encontrar eses encajes. E dixo, mira, vou a chamar, espera, un momento tal, chamou por teléfono. Despois de chamar por teléfono, me dice, pois,
Manda que traigan unha muestra aquí para que vexa usted e tal. Unha muestra, unha peza. Generalmente, todos os tejidos normales de paisano pues, son de 1,50 de ancho. Son doble ancho, pero de 1,50, que ven a ser 75, doblado 75. Pero estas, como o abuelo das sotanas, todo eso, son de 1,80. E que material é? De lana ou de mezcla de algodón ou moi malo tamén este material que se usaba de viscosa, de tres cosas. Pero despois aí o que influe despois é máis ben o ancho das telas, para as sotanas e dos manteus, porque o manteu, por exemplo, eclesiástico, pois ven a ser unha circunferencia, e só se une dúas telas que se costura e vai na espalda, e a outra costura é o que está aberto por diante. E dígame, o bonete... Son catro pezas de tela, e despois cunha cartolina, ese fabricábose, bueno, tamén sabía a venta deso, pero precisamente de cartós, donde viñan envueltos na pañaría, aproveitábase precisamente para facer as plantillas por bonetes, incluso as borlas, porque se levaban unha borla no centro, e os estudiantes era unha borla roja. Bueno, xa cando se recibían as penúltimas órdenes para sacerdotes, xa pasaban a borla negra, e despois xa todos os sacerdotes a borla negra. Aquí había un crego que chamaban o Rocho, porque nacera e se criara aquí no pueblo, nunha parte de aquí do pueblo que se chama a Rocha, que hai precisamente calle da Rocha. E este, o Rocho, pois non podía, non estaba autorizado para confesar. Como os de carrera corta, non tiñan certas atribuciones, nin para ser párroco, nin nada disto. Entón, estes chamábanlles peseteros, porque daquela iban aos enterros, por aí a un lado a outro, que era do que vivían na Derunga. Este dicía, a ver, que hai, que tal? Nada, hai unha peste de salud terrible.
Porque claro, non había mortos. É que é iso tamén que para entrar no seminario había que ter dor. Te vou a contar. Eu tuve un cuñado que fixo sacerdote, estuvo varios anos, non sei, 5 ou 6 anos, despois colgou a satana. Resulta que este fillo era o máis novo, de 8, era este o máis novo. E un primo, carnal do meu sogro, era cura párroco aquí, nunha parroquia do Carmen, aquí cerca. Entón, ese chaval, o meu cuñado, foi unha temporada a casa do primo do padre para recibir clases, para ingresar no seminario. Entonces, meu sogro era un pouco así avispado, non era corriente e tal. E resulta que mandalle o primo, dille que non podía entrar no seminario, porque claro, o cura da parroquia de Villamor informaba, tiña que mandar un informe da familia, de que tal. El hombre informou de que a madre, que sí, que iba a misa, con la frecuencia, pero que o padre, que estaba seguro, non iba nin á parroquia nin a outro lado. Que é dicir, que cumplía co precepto pascual a madre, pero co padre que non, que lle costaba ademais que non facía ninguna parte. Entonces, madre, eso. Así que tens que ir por palacio a ver que pasa. Entonces, meu sogro veu. Entonces, dice, pois aquí me mandan isto. Me pasou. Vamos a ver. Aquí hai... Usted levase ben co cura da parroquia. Eu creo, é un amigo meu, eu creo que hasta son de tamén. Pois non o demuestran nos informes que deu este. Pero logo, que pasa? É que para ingresar no seminario, pois ten que o padre e a madre ser vos católicos. Confesar como lugar, no precepto e todo iso. E aquí este señor dice que a súa señora que sí, pero que usted non cumpre co precepto na parroquia, nin tampouco en outro lado. Hombre, pois extrañame que don Emilio diga iso. Que non me confeso na parroquia é certo. Sí, señor, é certo. Pero me carteira, entón sacou un papelito. Mire, aquí ten, en esta fecha, confeseime, porque había frailes aquí me chaman Alcántara, tamén había no convento aí nos Picos, que eran pensionistas, eran todos pensionistas. E aquí está, polo padre tal. Pois sí que é verdad, Hombre, pois perdone que le vai molestado, perdone. E entón, claro, o fillo ingresou no seminario.
Eu tiña moi boa clientela de ir da parte de Masma, Couveira, Adlán, Carballido, todo iso, donde era zona maderera. En aquelas fechas non existían as carrocetas, nin motosierras, para entrar no monte por calquer lado. Entón, rapaces deses sitios, pois contrataban de cortarlles aqueles pinos e baixárllelos para a carretera. Eses cortábanos e co car das vacas da casa, eso, baixábanos para a carretera. Entón ganaban cartos con eso. Entón, que tiñan ao mellor 2 traxes en perfecto estado e facías o terceiro po día da festa. E ademais, en festas de campo, tiñan que ir ben vestidos de corbata e eso, cando o máis deseable sería, pois, ir en mangas de camisa, coa que podían, pero claro, eran tempos así. Entonces, a prenda máis que máis traballaba era o traxe. Sí. Despois, precisamente, como aquí había uns 2 hermanos sastres, non tiñan telas, pero xa o padre deles para xastre, parece. Pero traballaban bastante ben, estaban ben, pero cobramos moi pouquiño. Tiñan personal axudantes aí, e eles, que nin pagaban matrícula, nin tiñan personal asegurado. E eu, pois, pagaba a miña matrícula, tiña 2 operarias fixas aquí, e tiñas aseguradas, e despois, o que non tiña asegurado era o mío, unha pantalonera que me facían na casa, pantalóns ou chalecos, e eso. Bueno, entón eu dixilles, hasta viña por aquí, por a mañá varias veces, un dos irmãos, e pero, hombre, por que non cobrar? Se tedes traballo a dar co pé, nadie vos vai agradecer, porque claro, vosotros non cobrades nada, po caso. Eso está. Pero entón aquí 2 canónigos, precisamente, que a veces levaban algún traballico deses que tiña que arreglar, as mucetas mesmo, pois que eran, tenían unha media de raso, pois puñollo novo, eso e tal. Bom, que lástima que non se dedicara usted ao eclesiástico, hombre, que aquí é unha boa zona para eso e tal. E despois, empezando con semistas, e despois chegou un momento, e dicen, pois alaba, en isto non teño competencia. E efectivamente, despois eu cobraba, ou me dicía, a feitura dunha sotana que me levaba menos tempo en facela que unha chaqueta, e cobraba máis que por o traxe inteiro, por a feitura do traxe inteiro. Pero a isto, pois, xa foi pasando, fun deixando outro. De filla, pois, termino a carreira de maestra. Na primeira escola aló para Asturias, para o Concejo de Quirós, de Madrid, non sei. E, bueno, pois mira, vaite tú con ela. Para aló, foron, pois para aló. Despois, claro, xa tiña tamén novio, casáronse. E, claro, despois foron para Vergara, Guipúzcoa. E ali estuveron 3 anos. Eu estuve en 1 ano, nada máis ali. Pero, claro, durante ese tempo, eu de cada 2 meses, máis ou menos, eu viña aquí a Mondoñedo, sempre unha cousa. Vendín todo as telas, porque claro, despois cando empezaron a deixar suprimir as sotanas nos latinos, xa eu deixei de pedir telas, porque dixe, bueno, eu fui mermando, hasta que... Cantos anos entonces estuvo traballando para os eclesiásticos? Cantos anos foron? Pois debeña de estar como... Vese uns... Verá, vou a decir... Como uns 10 anos, non sei. E cantos obispos entonces conoceu? Porque pasarían varios. Sí, bueno, pero antes de dedicarme de lleno a eso, xa a un tal don Benjamín Arriba y Castro, que era unha parroquia, era provincia de Lugo, que despois foi de aquí para Oviedo, e de Oviedo foi para Tarragona, do arzobispo. E despois dese,
estuvo, no sé si fue, no sé si era Quiroga Palacios, a ese non lle fixo nada, que era moi alto, era de Ourense. Despois veu Vega Mestre, que fora capellán, eu era capellán no exército. Ese, sei que estaría 2 anos, pero morreu aquí. E despois dese, foi Goicoechea, que foi o último que tuve unha relación, que foi, por certo, que era un cliente estupendo, pero tiña un irmão que era un coreño, que era canónigo en Valencia, que era de onde procedía Goicoechea. Entonces, cando viña o hermano por aí, miraba yo o ropero e bueno, tienes que hacer ropa isto, o sotana, o dulletes, o lo que fuera. E venía el portero, e dicía, de parte do hermano do señor obispo, que pase por ali. Bueno, nas primeiras veces, pois, iba, claro, e era regateón, incluso, porque no levaba un estrario, e, bueno, pues, a ver, una sotana, por ejemplo, tal. Pues, mire, esta, vale tanto, esta vale tanto. Ah, pero este es muy caro, pero en Valencia tal. Yo callaba, bueno. Y luego otra vez, pero es que esto tal. Entonces, cuando me venían a llamar, decía el portero, ¿sabes cuándo marcha o irmão do obispo? Non sei, pero pareceme que, o mellor se isto era o lunes ou o martes, pero que para viernes me parece que se marcha. Bueno, pois tú o recado xa mo deches. E despois o mellor viña co segundo recado. A ver que se pois por aí tal, que tienen que marcharse. Bueno, pois do baile, tranquilo. E eu non iba. Pero despois, claro, desde que sabía que marchara, iba. E chegaba ali. Bueno, mire, señor, aquí veño, pero non puiden vir antes, moi ocupado, que me mandaran vir. Sí, hombre, sí, é mi hermano. Mire, pois aquí traigo un muestrario. ¿Qué muestrario ni qué? ¿Qué entiendo yo de eso? ¿Qué entiendes? Usted seguramente que no entiende latín. Bueno, pues sí, me pasa igual. Mire, quiero una sotana, usted sabe lo que me va a decir. Pero que la quiere usted de entretiempo, de invierno o más fresca. Bueno, mire, una de entretiempo. Bueno, entonces, no había medida. Tal. E logo iba sempre a fazer unha prova. Cando iba a fazer a prova, dicíame, e mándeme, cando me mande la sotana ou la dullete, mándeme la cuenta, porque usted se rega con ese dinero. E a mí me es igual pagarla ese mismo día que dentro de un mes ou de 2. Le agradezco que me mande tamén a cuenta. Eso. E outro día, cando estábamos aquí falando, recordo que decía que había un señor que lle quería meter a factura da súa sotana sí. na conta do... Sí, precisamente, un bon día, pois claro, morre un señor obispo, que morreu Vega Mestre, morreu aquí o enterraron. E habelle feito uns pantalóns de montar para ir de visita ás parroquias, para ir a parroquias onde non había pista e iso para entrar o coche. Bueno, e morreu sin eu pasar a cuenta. E un señor, pois claro, me encargaron a sotana, que non tiña tampouco pagada. E chega un día e dice, oye, Leira, usted pasou a cuenta ao señor obispo de eso e esto. No. Sí, teño aquí a factura, porque tiña a costumbre de facer sempre, ao entregar a prenda, facía a factura, e facía por duplicado. Unha para entregar ao cliente e outra para que me quedase en constancia da fecha que fixera e do total. Pois, entonces, bueno, pues mira, haga la factura e incluya la sotana en día en esa boda. Entonces quedé así un pouco. Oiga, ¿por qué me toma usted a mí? Y la factura del señor obispo está aquí.
está hecha antes de que se muriera. Y es la factura que voy a entrar a que me la pague. Y su sotana, si no me la quiere pagar, puede hacerlo. No lo voy a llevar a los tribunales. Hombre, no se ponga, no me pongo nada, está así. Antes xa de dedicarme ao eclesiástico, tuve que traballar moitas horas para poder sacar algo. Eu había comprado esta casa que non tiña nin a mitad dos cartos cando a comprei. E que había que desempeñar a pagar. Entonces, a mellor levantaba ás 8 da mañá e veña hasta hora de comer, e a veces, claro, igual iba a tomar un café, eso, descansaba un pouco, pero despois, hasta a hora da cena, cenar e volver a enganchar outra vez hasta ás 12, a 1 ou ás 2 da mañá. E resulta que, como me costaba tantar, cando o famoso Rosario da Aurora, que era de madrugada, e viño o cura da parroquia con todos os seus satélites, e golpeando nas portas, levántate perezoso. E ainda encima, chamarme perezoso. Vale? Ludeiro Piñeirova, que era músico, que deixara un fondo para concurso de bandas, para celebrar todos os anos. Pero claro, en aquela fecha valía nos 2 ou 3 primeiros anos, pero depois eso non chegaba para nada. Deus eso, que leva precisamente aquí unha calle o nombre de Ludeiro Piñeirova. Sí, Álvaro Cunqueiro incluso era cliente meu. Polo ano 50 ou cerca, 48, 50, por aí. Vamos. É dicir que teño feito roupa, traxes, pero como habitualmente non estaba seguido en Mondoñedo, pois outras veces facía o traxe en Vigo, que foi o director do Faro de Vigo, e todas as cousas, pois claro, pois non era o que facía tamén cliente, pois o hermano Pepe, pero xa digo, non era habitualmente. Quen era tamén aquí bastante conocido, que foi o corresponsal de aquí, o oficial, fora Lence Santar, que se vivía aquí na calle que se chamaba antes Cándido Martínez, que agora precisamente leva a calle o nombre de Lence Santar. E por aquí, pois, claro, conocidos deses, pois, claro, podo referirlle un caso que yo ia contar a miña nai en paz descanse, ese que está aí. Era, como se chama daquela, o médico da casa, o José Juan ou Pedro, eso, pois era, coincidía que era don Manuel Leiras Pulpeiro, médico da casa. E cando miña nai deu a luz, eu son o número 11, para que foi o número 9. Estaba miña abuela, a madre de miña nai, atendendo ali, como estaba no parto. Parece que se presentou unha gran hemorragia. Entón foi o médico, don Manuel. E chegou don Manuel, me contaba a miña nai, e dicía, a ver, Filomena, como? E parece que estás cobardada. Que che pasa, muller? Miña mãe, pensando, tal, dixe, bueno, que lle parece? Que lle parece? Ten que estar disgustada. Con a liña que está, e 8 fillos que quedan aí.
Eu dixo, bueno. Pero, você pensa que vai morrer desta ou? Pois desta non ten duda, E dice, quando a miña mãe, sabe Dios. Ese don Manuel Esbuero era algo anticlerical. Y dice, sí, mujer, sí, es verdad que Dios lo sabe. Pero los que estudiamos también algo sabemos. No ano 53 tuve un hermano meu aquí que estaba en Cuba, o San Seara morreu o hombre. E díxome, home, pero esa tixera é algo pequena para isto, tal. Xome, sí, pero mira, aquí, despois da guerra, tardou moito tempo en haber material de calidad para iso. Entón, eu precisamente que comprar esa que non era o do tamaño que debía ser, en Lugo, nunha cuchillería Aquilino. Entón, ele dixo, mira, esta garantizo que é buena tixera esta outra de máis tamaño, esta non xa podo garantizar, pero está moito iso. Entón, dixo, coño, cando vais agora para Cuba, a ver, na primeira oportunidade, a ver se me mandas unha tixeira de curare, que efectivamente me mandou. Precisamente, puña a tixeira que a conservo, puña Ives, Francia, en francés, precisamente Álvaro Conqueiro, díxome, forjada a mano. E a conservo esa tixeira. Despois, claro, para traballar un xastre necesita casi sempre, pois ter a plancha encendida. Eran de brasa, non? Sí, ou sempre utilizaron as... Non, a carbón, eu usei a carbón, pero non tardei moito en usar a eléctrica, porque, aunque me salía máis caro, cando non che facía falta, a de carbón estaba consumindo.
Sin embargo, a eléctrica, cando chegou de falta enchufabas, e tiña la enchufada mentre se necesitaba, para despois xa estaba. E despois había a creencia, moi pesada para planchar eso. E era unha verdadeira equivocación, porque a veces, para abrir costuras, non fai falta o mellor que pese moito. E se queres, para o que queres planchar, que pese con pulsar, eso, darlle de peso 4 ou 5 kilos. Así que, é claro, para calentar unha plancha de 4 ou 5 kilos, gasta unha infinidade de corriente que non va para nada. Empecé a cobrar, pois, 30 pesetas un traxe. E despois así foi indo subindo. Incluso, claro, isto era xa na posguerra, custaba moito pan. E, claro, había xente pois, que tiña, pois, viña a pagarche a feitura dun traxe, dun marido, dun irmán, ou fillo, e dicía tanto. E dicía, ai, é moi caro, é como é? Pois, tráeme un ferrado de trigo, que valía o doble que yo, ves? Home, xa, bueno, pois entonces, oye, precisamente, en unha ocasión, fixeron un traxe para, había que a parroquia de Masma e a de Villamor están unidas, pero son, para vir nun de Masma, por exemplo, para comprar un traxe, tiña el solo, ¿no? Elixía un traxe, e, bueno, pois tal, despois o mellor viño o padre pagalo. Pero da parroquia de Villamor, para escoller un traxe por rapaz, tiña que vir o padre, a madre, a tía solteira. Entón, e sin embargo, claro, no de Masma era ao revés, é dicir, que despois viña.